Luís Abad presentou as súas sereas afónicas no Lustre Rivas. A obra relata a loita diaria contra o síndrome da impostora ou a tiranía da beleza, á vez que reivindica a igualdade nunha sociedade patriarcal. O xoves, o Centro Cultural Lustre Rivas abriu as súas portas para coñecer a obra de Luís Abad. A escritora presentou o seu terceiro poemario que se titula Sereas afónicas. Está dividido en 5 apartados e a través das súas letras denuncia a violencia simbólica que se exerce sobre as mulleres. De mulleres e de mulleres que loitan por buscar esa voz que sempre se nos é negada, e entón apareceu o Sereas afónicas. O título preguntaredes, pois por que se me ocurriu ese título? Pois foi unha noite así de insomnio, a verdade, que pensei nas sereas da Ilíada, non? Que son aquelas seres mitolóxicos que atraen os mariñeiros, que os atraen, pero os atraen dunha maneira con eses cantos tan sublimes que non poden deixar de escoitar, pero despois os arrastran á morte, o sea, un personaxe así un pouco perverso, que sería a femme fatal, non? Esas mulleres que están no ideario. Muller moi guapa que atrae a todos os homes, pero que os leva a perdición. Bueno, pois aí por unha parte aparecía esa serea e por outra parte aparecían as sereas do conto que bueno, despois foi moi famoso a versión que se fixo Disney de La Sirenita, pero pensade que é un ser que tamén vive no fondo do mar e namora daquel rapaz, daquel príncipe que para ela é bueno, a simboloxía do amor romántico, non? Pero cando quere conquistalo e quere de alguma maneira quedarse con el, ten que renunciar ao máis preciado que ten, que é a voz, para poder ser humana. Ideas que se lle mesturaron na cabeza para dar título a esta obra e sinala que a través del e do poemario busca darlle voz a todas as mulleres na procura da igualdade. Fomos un pouco persoas que pensábamos, como dixo moi ben Encarna, que íbamos a redimir o mundo, que íbamos a ter, bueno, que a igualdade de dereitos estaba aí ao lado, que unha vez que acabou a dictadura e tiñamos a democracia, pois eso iba a supoñer a igualdade. Nos equivocamos bastante, en principio, en coller como modelo o modelo masculino, non? Porque o modelo masculino, si o seguimos, que era o modelo que tiñamos para independizarnos, é dicir, nós queremos ser como os homes, non? En todo. Pois ao mellor aí nos equivocamos moito, porque non tiñamos que ser en todo como os homes, ni moitísimo menos. Porque abandonamos toda outra parte importante do afecto, dos cuidados que tiñamos como propio dese estereotipo femenino. A través das súas sereas afónicas, Abad afonda na loita diaria das mulleres contra o síndrome da impostora, a tiranía da beleza ou a estafa do amor romántico. Ademais, reivindica a igualdade nunha sociedade patriarcal e denuncia as dificultades para ser muller, ademais de filla, nai ou profesional.